Bueno, pois pues, o motivo da xuntanza de hoxe ten un doble objetivo. Primeiro, presentarvos a Paula Pose, que é encargada a partir do día 26 de agosto dun novo servicio que incorporamos no Concello, que é o Servicio de Animación Sociocultural, e que foi este servicio precisamente o que se encargou de elaborar esta primeira ruta de etapas que organizamos desde o Concello de Arrúa. Ten como obxecto, ou nos propuxemos, tanto o Concello a través do Servicio de Animación, pois impulsar e dinamizar un pouco o que é o comercio a través un elemento tan representativo como pode ser a hostelería, e tratar de dar a coñecer non solamente os produtos típicos que temos na nosa terra, sino incluso dar a coñecer a través deste paseo por distintos establecementos, por distintos lugares que colaboran, dar a coñecer tamén un pouco o povo. O que é a primeira ruta de etapas vai ser Paula ahora que vos explique en que vai a consistir e que vos dé todos os detalles. A primeira ruta de etapas se celebrará o 10 e 11 de outubro en horario habitual da apertura dos establecementos. Consiste en que os 11 establecementos que participan pues ofrezcan unha tapa con sabores típicas da zona, acompañada dunha bebida aqueles que posúan o tapasporte. O tapasporte é unha guía de peto que poñerase hoxe a venta ao precio de 10 euros e que amosa a ruta de tapeo e a situación dos establecementos participantes nun rueiro, así como as tapas que ofertan, permitindo recoller pues, o selo dos locais e votar pola mellor tapa. Todos aqueles que completen o tapasporte con todos os selos pues poden optar a un regalo seguro que podrán recollelo pues nas oficinas do Concello na semana seguinte, pero tamén van a participar nun sorteo dunha cesta con produtos típicos da zona. Bueno, este é o tapasporte, onde, como vedes, pues está o rueiro e podes seguir a ruta ben, no orden que queira cada un.